La convocatoria de la mesa de movilidad llegaba con polémica incluida porque el Partido Popular considera que no está en manos de la oposición la posibilidad de convocar este órgano consultivo, a lo que Ourense en Común responde. Unha cousa é facer reunións con colectivos e outra cousa é usurpar a identidade ou a personalidade para asumir cuestións que non che competen como oposición. Participen, si empezan con este tipo de cuestións, por de algún xeito meten aos colectivos en apuros, porque hai colectivos que che chaman para preguntarse si deben ou non participar en estas reunións. De algún xeito se altera un pouco esa cordialidade e esas ganas de traballar que eu detectei que hasta ahora había. Por lo tanto, unha mesa de traballo no que non se recolle acta, no que non hai regulamento, non hai un protocolo de toma de decisións, por lo tanto, unha mesa de traballo, unha mesa que se reúne para traballar. E, por lo tanto, se unha mesa de traballo que se reúne para traballar pode ser autoconvocada por calquera das persoas que están ali traballando. Entón, insisto, por segunda vez, sorpréndeme o descoñecemento do voceiro, do equipo de goberno, que non sabe ou que descoñece cal é o procedimento de convocatoria de consellos municipais ou, neste caso, de mesas de traballo, que non aparece contemplado en ningún punto do regulamento municipal nin do ROF. Entre los temas urgentes tratados hoy está el transporte metropolitano, en donde el representante de los trabajadores del transporte urbano denunció falta de información y de un estudio de análisis técnico.